Os datos reflicten unha realidade que dista moito de ser tan pretendidamente xusta e igualitaria para as mulleres, a pesar dos avances e dos dereitos conquistados, moitos deles hoxe día cuestionados. Pero foi un dolor que mereció a pena. Non recuerdo o que pasó despois. Seguramente continué pensando en ella. Quizás pensé en todo lo que habíamos pasado juntos. Quizás le deseé suerte. Y quedan para siempre. A premisa básica para loitar contra a violencia de xénero, para prevíla e para respostar a situacións concretas, non é outra que o traballo en igualdade. Que se non é a violencia de xénero, máis que a manifestación extrema da desigualdade existente entre mulleres e homes. Desigualdade no acceso aos bens e recursos, desigualdade de oportunidades e de trato, desigualdade á hora de acadar e de manter postos de poder e responsabilidade. Desigualdades, ao fin e ao cabo, que se traducen en discriminación para as mulleres e en relacións de subordinación respecto aos homes. Temos máis actos ao longo de toda a semana.